Por rey el mengario o xusto co pretexto de cazar. Sai de Lugo con frecuencia e onde vai nunca se sabe e pasa días e noites, longa como eternidades, sin ver a súa intermiro, que, con adiós, nunca nun altar lle rende culto no peito, que nos seus amores arde. Cando o rei volve da caza, xa os seus cortesanos saben que ven como enfeitizado e non quere que se lle pague, que non oi, que non comprende, que é como un neno que nace, que ten vida e ten instinto, como teñen os animais. Mas o espírito está moi longe e tarda moito en tornarlo.